O presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijó, saliento ouse que o novo edificio do campus da Auga será o centro de referencia de todo o noroeste peninsular para o coñecemento vinculado á Auga. A súa afirmou o titular do goberno galego durante a inauguración do novo edificio do campus da Auga en Ourense. O responsable do goberno galego, Alberto Núñez Feijó, saliento ouse que o novo edificio do campus da Auga en Ourense será o centro de referencia de todo o noroeste peninsular para o coñecemento vinculado á Auga. Durante a inauguración desta sede, Feijó precisou que nela se instalarán grupos de investigación vinculados ás áreas estratégicas do campus, que implicarán a práctica a totalidade das facultades asentadas na cidade. Con este objetivo, destacou que nos últimos meses foise avanzando no cumprimento das liñas estratégicas do campus, coa posta a marcha do programa de doutorado do campus da Auga, coa apertura do programa de fomento da innovación, con premios para recoñecer accións relevantes no eito da investigación, a innovación educativa, a transferencia do coñecemento e a divulgación científica, e coa creación da unidade de transferencia de tecnoloxía e coñecemento e do programa de emprendemento e creación de empresas. Así mesmo lembrou a posta en marcha dunha unidade de investigación de excelencia que implica a universidade, a empresa e a administración dun clúster centrado no medio ambiente e a alimentación e doutro centrado en innovación, xestión de recursos hídricos e na auga como recurso turístico e cultural. E este edificio será o centro de referencia de todo o noroeste peninsular para o coñecemento vinculado á auga. Toda a referencia ao noroeste e do norte de Portugal incluído. Vamos instalar aquí grupos de investigación vinculados a estas actividades estratégicas. E, polo tanto, a inauguración deste edificio non é o primeiro paso para a creación do campus, porque este campus estuvo creando en o ano 13. Dentro do ano 13 comenzou o programa de doutorado no campus da Auga. Empezamos a lanzar o programa de fomento da innovación con premios para recoñecer as accións máis relevantes neste eido. Queramos unha unidade de transferencia de tecnoloxía e de coñecemento e un programa de emprendemento e creación de empresas. E puxemos en marcha, dende ese ano, unha unidade de investigación de excelencia que implica a universidade, a empresa e a administración e dous clústers de máis de un centrado no medio ambiente e alimentación e outro na innovación, na xestión de recursos hídricos e na auga como recurso turístico e cultural. Por lo que se ve, estábamos traballando. Os que fixeron o edificio, os que diseñaron o edificio, os que fixeron o proxectos os que levaron a dirección de obra, na miña opinión, excelente edificio, ainda que non o coñezo por dentro, pero sí por fora, e, polo tanto, a apertura da sede do campus de auga vai a ser o mellor dos estímulos para os retos que nos quedan por cumprir. Nos queda por cumprir potenciar a movilidade dos estudantes de doutorado e investigadores. Quedanos por cumprir organizar o terceiro Congreso Internacional da AUGA, abrir novas líneas de investigación e, sobre todo, comenzar a traballar na oferta académica do campus da AUGA para a vindeira década. Esos son os retos que aquí se dan cita. O presidente da Xunta aseverou que a apertura desta sede será o mellor dos estímulos para os retos que aínda quedan por cumprir, potenciar a mobilidade de estudantes de doutorado e investigadores, organizar o terceiro Congreso Internacional da AUGA, que se celebrará no mes de outubro, abrir novas liñas de investigación e comenzar a traballar na oferta académica do campus, que deberá responder ás necesidades da sociedade ourensa. Nesta liña incidiu en que os beneficios do campus da Auga se estenderán moito máis alá das paredes do novo edificio ata os diferentes actores da sociedade galega. Así mesmo o responsable do Goberno Galego resaltou a vontade de colaboración que caracteriza o sistema universitario galego, tanto coa administración autonómica como entre as universidades, achegando potencialidades de cada un ao interese colectivo.